O presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, acompañado polo conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes, Diego Calvo, e pola conselleira de Medio Rural, María José Gómez, acudiu ao Centro de Coordinación Operativa, o CECOP, para facer o seguimento da situación dos incendios forestais. É certo que a climatoloxía que estamos tendo non axuda nada, altas temperaturas, refachos de vento moi fortes en algúns dos incendios que estamos tendo e, polo tanto, o primeiro que quero facer é agradecer o traballo que están facendo agora mesmo moitísimos efectivos en toda Galicia, medios terrestres, medios aéreos, a unidade militar de emerxencias, desexar que os eran tres brigadistas pertencentes á plantilla do Concello de Oimbra, tres brigadistas municipais que están ahora mesmo hospitalizados, que se poidan recuperar canto antes, un deles con máis gravidade, pero que ogallá que a súa recuperación sexa canto antes.